Que tal, señoras e señores? Benvidos ao Voltas co Prato. Chegou o momento da cociña en directo na Televisión de Galicia. Como todos os días da semana estamos cociñando aquí en directo. Estamos a luns, pero ainda nos queda toda a semana. E sempre dicimos que as receitas é cousa vosa da xente que está na casa. Pero os cociñeiros xa os poñemos nós. Que pasen, por favor, Xulio. E hoxe con nós, Arián Lozano. Un aplauso para eles. Aí estamos, aí estamos. Bueno, temos unha convidada moi especial. Temos connosco a Arián Lozano, porque eu digo que é especial porque, primeiro de todo, benvida. Gracias, gracias. Porque é unha cociñeira que non cociña nos locais, por dicirlo así, nos restaurantes. Iso xa foi. Iso xa foi. Xa foi. Entón, que faz agora? Pois agora me dedico a servizos privados. Quere dicir que vou cociñar a casa de. O sea, eu, por exemplo, agora, o día de noite boa. Sí. Imagina, estou na casa e digo, molábame facer unha festa, pero quero facer a cociña na casa. Vesti cociñar. Que maravilla, gústame. Tal cual, tal cual. Mira, que festivo todo, que maravilla. E temos a un dos nosos cociñeros de todas as semanas, que é Xulio, que Xulio tamén cociña na casa. Home, non me quedaba. Pero solo na miña. Ti solo na túa, non? Era de meus ogros, era do meu pai. En todas? Non, nesas tres. Na miña non? No. Na miña non. Vale. Pero vouche cando queiras, Vente cando queiras. Eu encantadísimo de que veñas. Imos ver que é que cociñamos hoxe, imos ver que nos trae Lola, de Valga. Hola, son Lola de Valga. Veño-vos a dicir como fago eu as berenjenas. En unha sartén pocho, un pouco de allo, unha cebola, unha zanahoria e un puerro. Cando teño iso todo pochado, paso o dor un pouquiño polo noutra sartén e logo xunto todo. Unha vez que está iso todo ben doradiño, relleno as berenjenas. Métoas no forno precalentado a 150 e cando vexo xa que están bastante tiernas, métolle un pouquiño de queixo por encima, gratino todo e listas para comer. Pero seguro que os cociñeiros van a facer mellor que eu. Lola acababa de abrir o forno, porque fixastes que había todo néboa na súa casa, verdad? Acababa de abrir o forno de facer as berenxenas. Bueno, a berenxena, Arián, pouco utilizada ou moi utilizada en Galicia? Ti que dirías? Diría casi que pouco, Pouco? Pois sabes que a min flípame, pero de verdade, fago recheos moitísimo no forno. É do que máis me gusta cociñar, realmente. Bueno, que vas facer ti? Pois eu, que a proposta que nos trae, vou facer a miña versión vegetal, pero non facer berenxena rechea, vou facer como por capas. Estilo lasaña, non? Sí, unha mistura, sí. Unha mistura de lasaña. Vexo que tes por aquí garabanzos, vexo que tes noces, unhas cantas especias. Moitas especias. Entendo que vas a utilizalo todo, non? Todo pa dentro. Mi madriña, que maravillo que vamos cociñar hoxe no Voltas co Prato. E Xulio? Pois eu vou facer algo moi parecido que vai facer Arián, pero eu vou substituir todas as especias e todo por carne. Vale. Entón, señoras e señores, hoxe temos unha loita fratricida. Carne contra vegetal. Quen gañará? Queden no Voltas co Prato, que vai merecer a pena. Veña, arranca para lá, quedo con ela. Bueno, contame, como comezas, veña. Empezo xa, non? Sí, claro. Vale, pois nada, vamos a cortar a berenxena. Que aquí eu a vou por a remollo en auga con sal para quitarlle un pouco o amargor. Porque ti quitas o amargor. Exactamente. Vale. Xulio, ti quitas o amargor? Non te quitas o amargor? É que as miñas non amargan. Non, xa amargas ti bastante, non? Por eso, non como a ti. Con isto hai bastante polémica, A xente que está na casa, por favor, que nos chamade. Vos quitades ou non lle quitades o amargor a berenxena? É bastante curioso, Porque eu, por exemplo, non lle quito, meto no forno así, a la veña con un pouquiño de aceite, o recheo, e xa está. Pero ti quitas o amargor? Sí. Vale. Auga e sal, sí, en auga e sal. En auga e sal. Pois a xente que está na casa, por favor, chamade ou a Voltas co Prato e comentades como facedes vos as berenxenas e recordade que, como todas as tardes, repartimos cartos, 50 euros dunha vez, 50 outro, así que moi atentos e atentas ao que pasa na Televisión de Galicia que estamos cociñando en directo. Agora cebola, non? Vamos co sofritiño, penso que neste vai ben. Como ti que che prendeu, é que ten o seu aquel, Xa me imagino. Todo o mundo se trabuca un pouco gan nos vitros, sí. Bueno, un poquinho de aceite de oliva. E partimos cebola. Moi ben. Quitas o nervio así do medio? No, isto é unha maneira para facelo máis fino e acabar antes. Que guai. Fixastes vos no truco, como a primeiro prensáchela ca mau? Exactamente, así se escorrega menos, é máis fácil. A ver, fai. Pomba, aí está. E así xa queda plana contra a tabla e non se move. Claro. Oi, así que ben.
Pica super rápido, É o que ten traballar en cociña, que ou apuras ou non chegas. Ou pica o dedo. Oye, o de cociñar na casa da xente, porque claro, imagino que ti chegas e o material, como faz? Eu levo todo. O sea, todo? o que a comida levo eu. Sí, o que a comida sí, pero refírome controlar o lume, o habitro, si é de inducción, si non é, claro, supoño que che complicará un pouco a cousa. Un pouco sí, tamén intento non facer cousas que sei que dependen moito destas cousas, non? Vale. Entón, faz o que nos gusta a nós, cociña sinxela. Bueno, sí e non, porque a mí me gusta a cociña traballadiña. De platos así, igual de 5 ou 6 elaboracións cada plato. Claro, ti queres que sexa sabedeira, que a xente que lle guste, non? Claro, aparte se me están contratando me gusta que... Que te volvan a contratar. Claro, e aparte que se leve unha sorpresa, non? Porque para facerlle algo que fan eles, tampouco me chaman. Sí. Bueno, pois Entón, Arián é así. toda unha artista da cociña, vamos ver como comezou Xulio a cociñar. Vamos aló. Que Xulio! Que tal? Como estás? Bueno, por mellor que a ti, polo que vexo. Eso que tuve unha fin de bastante tranquila, Por viñeches a tope É con que, vamos, tú a tope, esa X é mayúscula, Sí. Esta mandaríache por WhatsApp en mayúsculas. Bueno, pois mira, vou facer... Bueno, é unha versión dun plato medio oriental, medio mediterráneo, que é a musaca. A que? A musaca, que é como unha lasaña, pero sustituindo a pasta por berenxena. A musaca. Musaca se chama, vale? A musaca, entón, se é como unha lasaña, entendo que é por capas. É por capas, claro. Entón, mira, eu vou poñer capa de berenxena, capa de pimento asado, estou facendo un sofritiño de cebola, que vou engadir a carne picada. a carne moída e o tomate. Despois vou facer unha bechamel lixeiriña tamén, e todo eso vai despois capa, e gratiñado no forno. O sea, o que ven sendo unha lasaña normal e corrente, pero con berenxena. Sin pasta. Sin pasta. Eso é. Gústame o do pimento asado, porque sempre lle dá un tocazo. Hombre, o pimento asado é unha virguería. Xa os teño aquí asados, estou nos xa prenando. Ajá. Encanta a túa palabra prenar. Eu creo que chegou o momento de que veña a convidada, non? Vale. Que veña a nosa queridísima convidada do día de hoxe. Por favor, chamamos a Lola de Valga. Un aplauso para ela. Benvida, Lola. Arrímate aí para adiante con Xulio. Benvida. Bueno, que tal? Como estás? Moi ben. Ben? Sí, seguro que vou aprender algo máis a facelas de outra maneira. Home, nós tratamos de que a xente aprenda con nós, tamén se trata diso, sí. Con Xulio máis. aprendo moito. Con Xulio aprende, sí. Con resto non, pero con Xulio. Con resto tamén, pero... A ver, contalle, Bueno, pues mira, Xulio, como vas a facer ti? Eu vou facer unha especie de lasaña, sustituindo a pasta pola berenxena, que me decía a cañotas. Entón, o primeiro que estou facendo é, pues, como se fora unha boloñesa, un pouquinho de aceite, allo e cebola, e unha que este pocheño vou botar a carne picada e un pouquinho de tomate frito. Aquí vou facer unha bechamel lixeiriña, entón vai ir unha capiña de berenxena, unha capiña de carne, unha capiña de berenxena, unha capiña de pimento, unha capiña de carne, unha capiña de bechamel. E vai todo gratinado ao forno, ao final tes como unha especie de lasaña, pero sin pasta. Eso está, moi ben. Vale, pois pinta moi ben o de Xulia, estade moi atentos na casa porque además repartimos cartos, Se está huele dicindo ben. cousas. Se huele ben. Se huele ben. Se chira ben, verdad? Xa está aquí Lola. Vamos ver o de Arián, vente por aquí. Ai, Arián, que faz? Esmagalos, porque non queremos que quede a textura do garbanzo entero, sería un pouco incómodo. A ver, Arián está esmagando garabanzos. Esmagando garabanzos. Para qué? Para que non queden... Que non queden enteros, porque ao final un recheo con garbanzo entero non é moi... Xa. Na boca, non? Sí. Entón nada. Sí. Ves como aprendo? Por certo, benvida aquí e grazas Sí me pola gusta, sí me receita, gusta. Fixadevos en Arián como sabe. Moi ben. Grazas polo reto. Contalle un pouco que é o que vas facer aquí, porque ela vai facer unhas berenxenas, tamén estilo así como se fose unha lasaña, pero van ser vexetais. Vai levar garabanzos... Ui, que cara puxeches, muller. Dixen vexetais e puxeches cara de... Ui, espera. Mírame. Escoita. A mí os vegetales. Pois escoita. Como ao meu colega que lle di cando pide churrasco, verde xa comeu porco. Non, exactamente. Exactamente igual. Bueno, pero hoxe en día hai tanta xente, claro. non, que tamén está ben Que non aprender. cabe de duda que este Claro. riquísima, Sí, eu digo que está guai porque ademais estamos ofrecendo dúas receitas completamente parecidas pero distintas. Claro. O sea, parecidas pero distintas porque temos a opción vegetal e a opción que leva carne. E a min gustoume moito o que dixo Arián que lle vai botar moitas especies, pero Sí. especies que probablemente coñeces ti. Porque son especies moi comuns, non? Contalle. Sí, son comuns. Mira, por exemplo, vou empezar xa a botar para que se sofritan. Temos pimentón. Pimentón. Eso, vamos, pimento, a ver, É de eso... todos os Pimentón a se ver, usa en todas partes. claro.
Un pouco de cúrcuma, que lle dá un puntiño máis doce. Tamén, de toda a vida. Eu son de Matanza, Por eso, entonces, Un pouquiño de comino. tamén. Vamos, callos sin Cos comino. callos sin comino, que é iso? Unha chisquiña de canela. Canela, o café con canela está buísimo. E arroz Non é con coño. leite. Teño que probar. E arroz con leite. Teño que Sí, probar. sí. O arroz con leite, sí. E orego. O orego. E vou deixar isto aquí. Vamos a botarlle... Eu vou usar concentrado de tomate, pero con salsa de tomate tamén se pode facer. Sí. Pero a min personalmente me gusta máis o sabor do Xulio utilizou concentrado. nalgúnha que outra receita, a verdade é que lle queda moi ben, verdad, Xulio? Sí. O concentrado de Me gusta tomate. É que ten outro sabor, non Sí. é tomate, ten Sí, outro sí. sabor. A Entón, bueno, isto xa Mira, empeza a mira, cheirar. Lola. Xa huele, xa huele. Ah, Lola, non hai que falar antes, Sabes que pasa? Que xe é boa coseñera porque fai como a min, todo ollo. Todo ollo. Ai, sí, eu o de pesar as cousas. Non che gusta Verdad, pesar. eu todo ollo. Pero, Pero incluso ca pastelería me pasa, pois ca pastelería... Xa sempre medín, pero hai que medir e digo, É complicado. bueno, veremos. Bueno, non fai falta que lle des que ven, Xa Chega, aquí, xa Lola, aquí. vendo así a situación, cal che tira máis de Ai, non me primeiras? fajas agora así xa, de repente. O programa é así. A ver, teño os dous moi boa pinta. Sí? Isto, como é unha cousa que nunca fixen, Nunca probaches? Pois nunca Ahora probei. tes de curiosidade. Ahora hai que Sí, probalo. teñolle curiosidade. Bueno, pois vamos che pedir que vayas á zona de sufridores, ali sentarte na cadeira e despois ves probar máis. Vale? Vale. Veña, un aplauso para Lola que está connosco. Vas por diante, miña. Un aplauso para ela. Ai, Mira, Xulio, que xa nos chaman da casa, que queren falar con nós. Hombre, a ver se quita un amargor a berenxena. Quererán falar contigo ou non? Non creo. Como non? A ver, No, a min chámame ver. ao móvil. Hola, que tal? Boa tarde. Elsa, Hola. con quen queres falar? Boas tardes, con Xulio. Con Xulio, ves? Con Xulio, ves? Xa está. A ver, pero fala con Hola, él. Elsa. Aí está. Hola. Mira, estou facendo unha bexamel lixeiriña aquí para esta lasaña de berenxena. Moi ben, moi ben. Moi ben. A ver, Elsa, contanos, ti eres de comer berenxena, non? Como a faz? Sí, sí. Eu fago de moitas maneiras. Ajá. Por exemplo, fala recheo, forno, como a faz? Fago a rechea, fago ao forno en láminas, cortada en diagonal. Ah, en diagonal. Para quitarle, a veces, bueno, pues para quitarle ese ácido que ten fuerte, Es- e a berenxena, pues poño con agua e sal, media hora. O sea, que ti eres das que lle quita o amargor. Sí, Tie- esa amargura, Ti eres equipo Arián. sí, claro. Sí, ves? Pois entonces non quería falar... Eres máis de Arián que de Xulio, entón, Son os dous, Ah, bueno, son bueno, os dous, bueno. me parece. El non. A ver, a mí os dous cociñeiros me están gustando, tanto Xulio como a chica, Ariana. Arián. Ben. Que guai. Bueno, pois, Elsa, vouche mandar moitos bicos para Narón e vouche pedir que veñas un día a traer unha receita. Moi ben, parece moi ben. Vente un día, vale? Vale, Veña. moitas gracias. Viquiños, Pois irei. gracias a ti por chamar. Chao, Elsa. Contade conmigo, boas tardes. Moitísimas boas tardes. grazas, é un placer Hasta que nos logo, chames. gracias a Chao, chao. vos. Gracias Chao, a chao. vos. Sabes Hasta que vou logo. facer eu, Hasta mientras logo. tanto? A ver se o sabes. Deitarte. No, contarlle cousas a Galicia sobre a berenxena. Mira, vamos a contar, porque a berenxena non é moi popular en Galicia, hai no que recoñecer. Eu recoñezo, pero deberíamos darlle unha oportunidade, porque en Asia leva máis de 2000 anos cociñándoa con moito éxito. E tanta xente non pode estar equivocada. Mira que son xente os asiáticos. Os problemas teñen que ver seguramente con que ninguén nos explicou moi ben como cociñalas. E claro, é como se lle damos unha nécora a alguén que vive no medio ou no medio e medio da China, se vai dicir, pero que é isto? Sabendo tratala ben, a berenxena é riquísima. De feito, hai pratos famosísimos como a moussaka que a teñen como ingrediente principal e son auténticos hits da cociña grega ou do Medio Oriente. Por certo, como curiosidade, direivos que fomos nós os que levamos as berenxenas a América. E ali tamén xurdiu o amor. Pero aínda así, os que máis as producen e consomen son os chinos e tamén na India. E por último, un dato seguramente absurdo. O Día Internacional da Berenxena é o próximo 21 de decembro. Así que xa sabedes, Xa sabedes, o 21 de decembro, o 24 a noite boa, berenxena a noite boa, está clarísimo. Berenxena na casa. Ou non, Arián? Totalmente. Tiran xa a cabeza. Di que sigue, sí. Tiran xa a cabeza de Xulia, escoitástelo. No, eu creo que Eu está. para min un plato perfecto para Nadal. Quer dicir, de entrada, tampouco tens que Sí. poñer, si queres poñer o marisco, pono. Pero poñer... Que non se pelexan. Claro, home. pero poñer aí un entrante, unha berenxena rechea, bueno, eu que sei, pa unha Sí. lasaña. Mira Nada, como quedou isto- este recheo, Ten textura. Escoita, Dígame, podo probalo. podes probar? Sí. Sí, non vas poder. Déixame... Mira, tens aquí. Vale.
levaba, vamos recordarlle a xente, cebola, garabanzos, especies varias, que levaba cúrcuma, pimentón, comiño, canela, e máis canela. Un poquinho de salsa de soya que non vale. Deches un toquiño de salsa de soya, non? Que, bueno, se non queres usar salsa de soya, se pode utilizar un caldo de carne. Pero, bueno, eu non uso carnes, pois... Claro, se vegetal vamos con todo. Home, claro. Claro, vamos con todo. Vámoslo probar, a ver. Estás nerviosa? Mira que eu son super exixente, Son super exixente, de verdade, Digo en serio. Dalle. É o bo que se pode facer con outra legume. Ao final... Está riquísimo. Oiches, Xulio. No. Está boísima. Estou aquí ao meu. Non teñas medo. Está boísima, Xulio. Estou aquí ao meu. Cañotas. Vexo-te perdidísimo. Contame que máis levo, que máis vas facer, porque vexo que estás picando noces. Pois mira, sí, as noces tamén por darlle un poquinho de textura a este recheo, así que van para dentro tamén. Para que así cando comes, tes así un pouco de... Crocante, non? Exactamente. Que ben. Está chulo así xogar un poquinho con isto. É un pratazo, gústame. Sí, bueno, xa verás. Sí. E aparte, sí, despois, por enriba, que aquí está un pouco a inspiración da receita máis oriental, que leva salsa de yogur por enriba e máis granada. Vas botar salsa de yogur e granada, a berenxena por enriba. Que isto, xa te digo, é inspiración oriental, completamente. O sea, que xa que ves aquí a liala, xa liala de todo. Home, a medias non veño. Tens razón, ben feito. Bueno, pois vamos a intentar repartir 50 euriños para a xente. Primeira pregunta de concurso. Por 50 euros, quen usa garabanzos na súa receita? Cal dos dous cociñeiros? Mira, ti como te chamabas? Eu Arián. Como dis que te chamabas? Arián. Vale. E ti botaches garabanzos na receita? Usén, sí. Vale. Pois non o digo máis claro. Quen usa garabanzos na súa receita? Temos unha convidada hoxe de cociñeira que se chama Arián. Vale, aí queda. Vou con Xulio. Veña, vou con Xulio. Bueno, pues Como mira. dis que se chamaba a convidada? Arián. Arián, verdad? Arián. A convidada de cociña, digo. Mira, aquí teño unha capa, bueno, un teio molde con manteiga. Eso que tes aí moito vegetal non leva, verdad? No, isto é a carne. Xa por eso. Ti xa a coñeces, non? Xa por Mira, eso. entón, vou meter a berenjena. No, despois, o que máis, vamos necesitar un pouco de tempo de tele, porque leva aí un pouquiño no forno, porque claro, a berenjena ten Vale que gratiñar un pouco no forno. ten que se asar, no, ten que se cociñar no asar, forno, claro, ten que se cociñar no forno. Entón, mira, como che dixen, unha capiña de berenxena, unha de capiña de unha carne. capiña de carne. A carne iba cun sofrito que levaba cebola, non? Cebola, allo, aceite e tomate. Cebola, allo, aceite e tomate. E agora vámoslo cubrir con unha capa de pemento asado. Pemento asado. Pemento asado e pelado, que este non iba. Tá, coita. E aquí xogas cun pouco de Axel vantaxe. sabe como funciona isto. Sí. Que eu cas vitros, de verdad. Xogas cun pouco de vantaxe, Xulio. Por qué? É que non quere. Espera. As vitros eu xa... Me teño farta, Aí de está, verdad. que queres? Canto queres? máis. Mi má, non vai. Un non vai. Ahora, mira, aí, 7. Aí, o 7, perfecto. Vamos Si tes algún problema, chama a atrapalladas cañotas, vale? Arranxamos cualquier tipo de problema. Non hai problemas na nosa casa. Bueno, entón, por riba do pemento un poquinho de sal. Ajá. E agora vámoslo cubrir outra vez de berenxena. Con máis berenxena, vale. Eso. O mismo tamén, con sal e un poquinho de pementa. E despois, a berenxena, canto máis finiña, máis antes se fai. Antes se nos vai facer, claro. Hai que ter en conta que o resto dos elementos do prato xa están feitos. Claro, o resto está cociñado. O único que hai que cociñar agora que se nos ase é a berenxena. É o mismo. Un poquinho de sal, e unha poquinha de pementa que tiña por aquí. Creo que hai aí alguén que quere gañar 50 euriños. E creo que ademais imos a Taberín. Anda. A terra de Begoña, A ser Begoña. No, Begoña non é que non pode participar, pero creo que é Conchi. Hola, Conchi, boa tarde. Hola, boa tarde. Que tal, como estás? Moi ben. Non sei se estás vendo todas as recetas que estamos facendo hoxe, porque é que son pa baixar do ceo, Sí. Sí, na máis sí, non me dis nada. Moi ricas, moi boas. Buenísimas. Mira, biche la bechamel que acaba de botar Xulio? Sí. Biches iso, eso é, mira, é que isto é pa derreterte aquí, pa derreterte no programa, Conchi. Pero imagino que deixamos aquí a Xulio botando queixo e imagino que queres cartos. Claro. Vale, por veña, por 50 euros, quen usa garabanzos no seu recheo? Arián. Correcto, 50 euros que marchen para Berín. Ai, que ben. Arián, dalle un aplausiño aí, aí está, aplausiño. Moi atenta, moi ben.
Vale, muchísimas gracias. Nada, Conchi, nós encantados de que nos chames ao programa. Tes que vir un día e xa está, xa devolves o favor dos 50 euros, vale? Vale, moi boa tarde. Veña, un mico. Chao, un mico. Chao. Xulio, Bueno, pues mira, que che queda? botella de bechamel, estoy poniendo un poquinho de mozzarella fresca tamén, para que nos axude a gratiñar. E agora isto ten que ir ao forno. É manteiga, botache, non? Manteiga, sí, por riba. Para gratinar sempre axuda unha poquinha de manteiga ou aceite de oliva. Ou aceite de oliva. Pero en este caso, como tiña aquí a manteiga, bueno, e agora necesitamos leválo ao forno a 160 graus entre 30 e 40 minutos, dependendo do grosor da berenxena. Vale, o sea que necesitas maxia televisivo. Necesito maxia, sí. Vale, pues non pasa nada. Vámonos a meter no forno, entón, veña, vamos alá. Recórdame canto era tempo e temperatura. 160 graus entre 30 e 40 minutos. 30 a 40 minutos, 160 graus. Vale. Que queres, o pavo, non? Eu, hombre, Outra claro. cousa, O pavo. Eu son moi pavo. Marián, contame como vas que teño que oír, perdón. Contame Non, non como vas pasa que teño que ir falar co público. Pois nada, todo ben, xa teño a salsiña de yogur feita, que basicamente eu estou usando un yogur de coco para non utilizar lácteos tampouco. Coco con granada. Sí. Que pasada. Vale. Entón nada, para liñar un poquinho de zume de limón, sal e aceite. Perfecto, vale, pois mientras tanto vamos falar co público, a ver que nos contan de todo o que están vendo no programa de hoxe. Vou coller aquí o micro, aí está. Primeiro de nada vamos falar con Lola, que é a convidada. Como Lola é a convidada, hai que falar con ela, a ver como que lle está parecendo o programa, non, Lola? Sí, Que tal, como estás? estou moi ben. Estás ben? Sí, deseando probares. Sí. Non Eu apin- vexo, desde que entraches, xe te vexo con ganas de probar todo. O sea, o único que querías era probar. Hombre. Xa nin querías nin falar. Claro. Xa o que querías era o plato. Veña dereita ao plato e listo. A ver, como estás vendo? Que te están parecendo? Moi ben, Sí? moi ben. Vaites- O de Julio, por exemplo, cousa moi similar a que fajo eu. O dela non, pero o mellor E o está. Darío, riquísimo. si crees que Pode vai- ter posibilidades, sí. Por que te non? pode sorprender. Sí, pódeme sorprender, por que non? Sí. Mira, pode ser que gañe en Galicia un prato sen carne, Que eso sempre é importante. Xa, Cuidado. por eso. Por eso. Por eso. O mellor Ah. está riquísimo. Bueno. Eu teño que probalo, non? Tens que probarlo. Pois xa está. Sí. Vamos a Eu son preguntar. Tauro, directa. Eres Tauro directa? Directa. Vale, eu son Leo. Bueno. Tamén son directa. É moi paixonal. Eu tamén. Vamos a preguntar aquí a tua compañeira. Hola, que tal? Boa tarde. Buenas tardes. Vostede onde é? De Valga. Tamén de Valga? É de Vale. Valga. Viñeron nos invadir hoxe de Valga. Valga, vivindo en Catoira. Vou Vale, tener porque non vai a ser que... Non nos vamos a poñer en localismos que xa sabes que despois hai problemas. Por eso. Vostede veu ao programa xa un día, Sí, verdad? a mesma receta. Ves? Llevo a Julio. Vai te dar de Valga banca recetas de... Mira, Sí. Bueno, ves, que memoria teño, Mira que sí. Teño unha memoria. Pero ti ese día non estabas, Xa, pero é que sei no Estabas de todo. vacación, non? Pero sei no O todo. pajarito... Claro, sei no todo. Bueno, pues Ben. nada, encantado. A ver, contanos que como ves as receitas, ben? Moi ben, as dúas, Sí? Sí. Crees que van a estar boas? Moi boa, as dúas teñen moi boa pinta. Bueno, pois dámoslle un Se me das a aplauso. probar, despois dicho, digo, mellor. Vas probar, non te preocupes. Dámoslle un aplauso ao público que temos hoxe no Voltas co Prato, que é maravilloso. Un aplauso para vos, que merecedes. Vamos con Xulio, venga. Vamos para... Xulio! Bichis. Que é iso? O pavo. O pavo. Tempo de televisión Tempo de pasou. televisión, entre 30 e 40 minutos, 30 a 40 minutos estuvo no forno. 160 graus. A ver. Entón, conseguimos algo que ten un aspecto dunha lasaña. Hola. Que bonito. Que bonito, De que borrides? De que estou tirando polo cheiro? Estou tirando polo cheiro, Que pasa? Non se pode tirar polo cheiro? Veña, en plan, anda. Vai, por favor, Xulio. Ten unha maravilla, ten un aspecto maravilloso, Vamos con Arián a ver que fai. Ai, Arián. A ver se se fixo. Ai, Arián, Vamos pa aí. Fixadevos que recheo tan chulo de garabanzos que levaba moitas especies. Valo tapar por riba, como se fose un sándwich. E outra máis. E outra máis. Sí, 3 home, pisos. Hai que comer. 3 pisos de berenxena. Claro, con unha berenxena podes facer 3 pisos. Sí, pero bueno, o sea, vai quedar así. E lle poño agora a salsiña O por yogur de enriba. coco. Vale, pois vamos chamar a Lola, que eu creo que lle chegou o momento de probar. Lola de Valga, levántate e camiña cara a nós. Un aplauso para Lola. Levántate e anda. Mira, Cuidado, Sí. Está ben, ten unha pinta senso. Ten unha pinta, Hai que probalo. un aspecto... Hai que probalo. Isto é o primeiro prato para o Nadal, Digo-che que é o primeiro prato No, para o o Nadal. primeiro para o Nadal non é ese. No, cal é o teu? Centoliño. Bueno, home, escoita, no. Tamén arriscaches, non fuches só de toda a vida. No. Non fuches só de toda a vida, arriscaches. Bueno,
Vamos alá. Lola de Valga, tens que ir Tienes que darme probando os un dous platos. cuchillo, non? Algo. Sí, tedes por aí un coitel. Sí, sí, se pode, sí. Dale un coitel e vai probando os dous, vale? E nós, mentras tanto, imos repartir cartiños porque creo que temos unha pregunta de concurso que che vai gustar, Xulio. Como se chama o prato de Xulio? Musaca. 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 Sí. Como? Llana. Como que llana? Musaca. Ah, musaca, vale. 664-483419, como se chama o prato de Xulio? 50 euros. En Musaca. xogo. Como? Musaca. Como? Musaca. E xa temos a alguén do outro lado do fío telefónico. Creo que é alguén de Frade, se non me trevo. Hola, que tal? Boa tarde. Hola. Belén. Sí, Belén de Frades, a ver, contanos por 50 euriños. Como se chama o prato de Xulio Mato? pois chámase Musaca. ¡Correcto! 50 euros que marchan para Frades. Belén, xa sabes o que digo sempre. Xa que che dou 50 euros, tens que vir un día. Pois a ver, de moi longe non son, pero... Estás ao lado. Non te podes queixar. Ou, digo eu. No, para nada. No. Vale, pois eu mando os 50 euros e ti xa vas pensando, vale? De acordo. Veña, un bico gigantesco, Belén, chao. Venga, chao. Chao. Bueno, chegou un momento de que me dedes as maus. Oh, Dios mío. Estás nerviosa? Sí. Ahora xa foi. Xa foi. Ahora xa foi. O que se podía facer se fixo. Bueno, non sei se a xente se fixou, pero temos unha árbore preciosa no programa. Mira, aí onde a convidada ten berenxenas, ten de todo, paus destes de caramelos. Pois ese é o noso árbore. Mañán falaremos del no programa, non vos preocupedes. Chegou o momento, Lola de Valga, despois de probar as dúas receitas do día de hoxe, a vexetal e a que leva carne, Lola de Valga, quen gaña o a voltas co prato do día de hoxe? A ver, enhorabuena aos dous, pero sentindo moito que do de Julio. Xulio! Gaña o voltas co prato! Non innovou, pero chegoulle para gañar. É así. Pasáchelo ben, Ben. De maravilla. Disfrutáchelo? Sí, de maravilla. Estaban vos os dous, non? Están os dous buenísimos, Os dous de espectaculares. feito e no de facer. Bueno, así me gusta. Sabes que lle notei un poquinho o teu, por eso que lle tei. Xa sei. Un Non pouquinho hace de falta que o especie. digas. Ai, as especias. Pouco de máis. Pois teremos máis pratos mañán. Señoras, señores, nós marchamos. Quedan agora coa actualidade de Hora Galega. Lembren que mañán temos máis. Quen anda aí, temos máis a voltas co prato. Vémonos. Chao, ata mañán. Chao.